comigo já tenho Bernardino Cervantes, que veio da Galiza, veio até ao Porto. Estamos aqui no Centro Empresarial do Porto para um dia especial. Estamos a comemorar o Dia da Língua Portuguesa, o mês da Língua Portuguesa, da Língua Galega. Temos aqui muitas exposições, vamos ter poesia, vamos ter pintura. Este evento, podemos falar dele de que forma? Bueno, en principio é o primeiro dos moitos eventos que pensamos facer nos próximos 2 anos, porque no 2027 o noso centro cumple 100 anos de existencia. O noso centro empezou como un centro de migrantes galegos en Vigo, pero a evolución do tempo fai que haxa que ir adaptando o centro ás circunstancias. É difícil que un centro sobreviva 100 anos e se mantén na mesma liña, hai que ir adaptando. Bueno, pois ahora hemos creado un centro onde participan artistas, ou participan persoas galegas e portuguesas, bueno, participan persoas do Atlántico peninsular, é dicir, temos que ter ben en conta que a nosa patria é a nosa fala, e nós temos a mesma fala, que a veces é unha cousa que esquecen os portugueses e os castellanos, que dicen, son españois, non somos españois, nós temos unha fala, e esa fala é a mesma fala que en Lisboa, pero non é a mesma que en Madrid. Se pense o que se pense, nós tuvemos un rei, don García II, no 1070, que era un rei de arriba e de abaixo. Nós tuvemos unha historia que se rompeu polas circunstancias xeopolíticas. Bueno, xa que non podemos estar unidos políticamente, que Galiza pertence ao Reino de España e Portugal é unha república distinta, vamos a estar unidos culturalmente, vamos a estar unidos pola lingua, vamos a estar unidos pola historia e vamos a estar unidos por un sentimento, que é a saudade. A saudade non existe en Madrid, a saudade non existe en Málaga, terra da miña nai, a saudade non existe en Cataluña, pero a saudade sí existe en Lisboa, sí existe en Oporto. E nos facemos con o Movimento Internacional Lusófono, con MIL, e con a Academia Luso-Brasileira de Filosofía, facemos cada 2 anos un encontro para falar da saudade. Pois ese é o sentimento que nos une. E no Atlántico peninsular, desde arriba, desde o norte de Lugo, desde o Cantábrico hasta o Algarve, hai un só sentimento, que é a saudade, e hai unha súa fala, que é a que estou a falar eu. E estamos aqui... Unha súa fala con distinto sotaque, eso vamos a decir, é distinta grafía, pero fala solamente eu. É exatamente isso, o nosso sotaque é que é diferente, nós entendemos-nos todos muitíssimo bem, muitíssimo bem. Estás a falar em português, eu estou a falar em galego e percebemos-nos perfeitamente. E hoje temos aqui pintores, temos aqui vários pintores e escultores, também galegos e portugueses, temos também Graça Amiguinho e Rui também, a Teresa Melo, que também estão cá em exposição. Esta junção também nas artes, para além da poesia e da escrita, é extremamente importante. Sim, é a história, é todo un conxunto, é todo un conxunto de cultura, é dicir, eso que decimos, unidos pola cultura, pero en todo un conxunto, vai desde a poesía hasta a fotografía, así por así decirlo, ou hasta a pintura, hasta a música, porque todo ten un sentimento. Estamos preparando un encontro sobre, sabes que preparamos sobre Camões, fai unos meses, fixemos na fregresía de onde sae Camões. Camões é unha fregresía da Cámara Municipal de Nigrán que se chama Camos, porque o tetrabó de Camões, Vasco Pires de Camões, era un poeta, era un noble galego que era desa fregresía de Camos, que tuvo que fuxir a Portugal cando o rei Don Fernando, o último borgoñón, se fixo rei de Galiza, durante 8 anos foi rei de Galiza, e logo viu o castellano, Enrique II de Trastámara, e o botou fora. Bueno, pois din que 400 fidalgos galegos se foron co rei portugués, porque non querían pertenecer ao reino de Castela. Bueno, e dai un deles que se foi Vasco Pires de Camões, o tetrabó de Luís Vaz de Camões. Bueno, pois existe outro gran poeta épico en Galiza, que é Eduardo Pondal Avente, que escribiu unha gran poesía épica sobre o descubrimento de América. A única poesía épica que hai sobre o descubrimento de América é escrita en galego por un galego chamado Pondal, en 1860, e un gran admirador de Camões, pero un gran admirador de Camões. Pondal, entre outras cosas, se escribiu o himno que hoxe ten Galiza, os pinos, no? Que din os rumorosos na costa verdecente. Bueno, pois, se sigues ese poema, chega un momento en que termina, pero termina o himno, a letra pero sigue o poema, no? E chega un momento en que dice, e a nobre Lusitania as brazos ten de amiga. Pois eso decía Camões, ou decía Pondal en 1860. Quiso facer un poema como os Lusíadas, que se chaman os Eoas. Por suposto, non ten a zona dos Lusías, pois está medio oculto. Esa outra cousa que queremos, que
poñer a Pondal e a Camões para que se fale do poema épico de Pondal sobre, ten conta, sobre o descubrimento de América. O lógico escribira unha poesía en castellano, por un poeta castellano. Pois non, a única poema épico que hai é dun poeta galego e en galego. E vamos ter aqui hoje, inicia este mês dedicado à língua portuguesa e à língua galesa. Qual é o próximo evento? No, o próximo evento vai a ser o 10 de xuño en Vigo. O 10 de xuño en Vigo tamén faremos unha pequena proxección de pintura, non? Virán diversos pintores, de poesía, de historia. Iremos, porque en Vigo existe un monumento a Camões, feito por un escultor portugués no século pasado, a principios do século pasado, e ali está o busto de Camões, non? En unha praza que hai en Vigo que se chama Praza de Portugal. Na Praza de Portugal en Vigo existe o busto de Camões. Entón hai a costume de todos os anos ir ali a cantar a portuguesa, que non sabemos a portuguesa, cantamos a portuguesa, cantamos o himno galego, lle depositamos unha coroa de loureiros ali ao Camões, todo isto coa bandeira portuguesa e galega, e logo despois nos iremos ao noso local, o que está na Vía Norte 12, donde faremos unha pequena exposición de pintura e teremos un encontro de historia e de poesía, donde tamén presentaremos outro libro infantil, porque se queremos facer este traballo de que cada vez nos coñezamos máis e nos quedamos mellor, temos que empezar polos miúdos, temos que empezar polas crianzas, e a nosa idea é potenciar aqueles escritores que escriben libros infantís, como o caso de Grasa, como o caso de Carmen Penín, esa é a idea. Entón teremos unha presentación do libro infantil, tamén o de Grasa e o de Carmen Penín, co cual uniremos a dúas escritoras de libros infantís en Galiza. Ti sabes que a maior escritora de libros infantís de Portugal era descendente de galegos. Bueno, eu fixen no ano 2006 unha investigación sobre os galegos en Lisboa e levei uns descubrimentos extraordinarios, non? En Lisboa hai unha bebida que se chama sinsiña, inventada por un galego chamado señor Espiñeira, por iso é a sinsiña Espiñeira, pero en Lisboa hai un agua mineral, agua do Fastío e agua do Arieiro, non? Bueno, tamén son creadas por unos galegos de Lobios, pero así podo seguir, podo seguir unha tras outra. En Lisboa hai un gran restaurante que se chama Gambrinus, de galegos. En Lisboa hai un gran grupo de hotéis que se chaman o Solisipo, de galegos. Podo seguir así, indefinidamente. Houve grandes escritores como José Rodríguez Millés, fillo de galego, por exemplo, como Camões, pero podemos seguir en esta. Outro día tuvemos o 25 de abril, non o anterior, donde viu o coronel Manuel Durán Clemente. El sempre di o mismo: eu sou un galego de Pazos de Borbén, súa nai era de Pazos de Borbén, e el se considera un galego de Pazos de Borbén, co cual o portavoz das Forzas Armadas do 25 de abril era un galego de Pazos de Borbén. E ese é o tema, hai unha gran intensidade de persoas e persoaxes e relacións entre Galicia e Portugal, e o que queremos é visibilizalas. E este proxecto, que é un proxecto de cumplir o Atlántico peninsular, porque aparte Galiza ten unha ventaxa que é única no mundo. Galiza ten dúas linguas que falan 1.000 millóns de persoas, porque tamén Galiza tamén temos o castellano. O galego é a nosa lingua, que falan 320 millóns de persoas. E ti dirás, pero esos son portugueses. Bueno, Castelao, o gran político galego, decía: a lingua galega florece en Portugal. Pero o voso Teixeira de Pascuais decía 3/4 do mesmo, é dicir, que todos estamos na mesma situación, non? Entón, ese é o tema, cumprir o Atlántico peninsular, xa que non podemos unirnos políticamente, unámonos pola cultura. Decirmos que eu teño todo o apoio do Movimento Internacional Lusófono, do Dr. Renato Epifanio, e o que apoia totalmente o noso proxecto. Tamén teño o apoio da plataforma de asociacións da Sociedade Civil Portuguesa, da cual somos socios non de número, pero si somos socios adherentes, non? E tamén teño o apoio da Asociación Impulsora da Casa da Lusofonía, que é algo que creei eu con outras persoas para fundar en Vigo, ou en Galiza, unha casa da lusofonía, que en Vigo haxa unha casa da lusofonía, como existe a Casa América en Madrid, ou a Casa África, ou a Casa Asia, crear en Vigo unha casa da lusofonía, donde todos os países da lusofonía, Portugal incluído, teñan ali a súa casa, e podan facer ali os seus negocios, e podan facer ali as súas actividades culturais, e podan facer ali a súa vida.
Muito obrigada, foram as palavras de Bernardino Cervantes aqui no Centro Empresarial do Porto e nós vamos continuar a acompanhar este evento e levar tudo até si.